Cifé, en Boiro. É unha tenda que abreu, pois vai a facer un ano. Empezamos con todo tipo de tallas e vendo o que o público nos pedía, centrámonos máis na talla grande. Invitámosvos a que veñades pois ver a nova colección. A Aurora leva un top que senta genial, unha calidade especial. Nós non compramos nada que sea de fora, todo é diseñado, patronado e feito en España. Ten aquí un recollido para que disimule todo o que debe disimular para unha talla especial. Ten un drapeado e dun excelente tejido. Leva un pantalón de vestir que ten por atrás unha goma. Isto é algo especial para as tallas grandes e para que lle sente ben. Marta leva unha japonesa moi juvenil, con un print moi juvenil. Leva un legging otomán, é moi cómodo porque por atrás é de punto para que elas estén cómodas. O raso non dá de sí, pero o punto sí. Está todo pensado para a talla grande. Por iso é moi importante que a roupa sea feita aquí e pensada aquí para a fisionomía da xente de aquí. Neste caso, Marta leva unha camiseta con print animal, un vaquero e leva unha cazadora estilo Chanel en color púrpura, aina tamén en negro. Isto de Hueto, unha casa que fai cousas máis juveniles. A Aurora leva un vestido dunha excelentísima calidad, moi cómodo, moi ponible para calquera ocasión, con un complemento, unha carteiriña, eso vai a gusto de cada persona. Ademais de ter moda informal, como vimos antes, tamén temos roupa para festa, que vale para calquera ocasión. Temos todo tipo de tallas, hasta 60. Marta leva unha bambula con cuentas e un legging otomán. Quero que sepades que, ademais de ter todo tipo de roupa, temos solo roupa en algodón 100% para a xente que ten problemas con alergias. Vengan a visitar la tienda de mi mamá. Es en la calle principal de Boiro.